Hola, rapaces. Meu avó lle chamaba garfo ao tenedor, folerpa ao copo. Dicía que estaba delgada como un espingarro e que a mazá estaba verde bullente. Cando eu tiña 20 anos, comecei a traballar na Televisión de Galicia como presentadora de informativos. Gañaba os cartos en galego. Meu avó non o podía nin crer. Caíanlle as bágoas e eu compartín a súa emoción. Ademais, e por enriba de todo, puiden de chamar as cousas polo seu nome. Así que celebro, espero que disfrutedes moito a experiencia que comparte con vos, Pilar, e que apreciedes a lingua nai. Un bico e unha aperta inmensa.